Este ano 2024 daremos comezo á segunda campaña de inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial, tras o éxito acadado na primeira. Na anterior campaña, gracias á inclusión desta inmunización, evitáronse 400 ingresos en lactantes menores de 6 meses e acadouse unha efectividade do 32% en prevención de hospitalización por VRS. O virus respiratorio sincitial VRS é unha das principais causas de infección do trato respiratorio inferior, xa que produce entre o 60 e o 70% dos casos de bronquiolite e neumonía, especialmente menores de 6 meses. Representa un problema sanitario enorme pola cantidade de consultas en todos os ámbitos da atención sanitaria, causando un elevado número de hospitalizacións. O 98% das hospitalizacións por VRS ocorren en lactantes a términos sans, e mortalidade en idades extremas da vida. Na nosa comunidade prodúcense entre 800 e 1000 hospitalizacións anuais, sendo o 75% en lactantes menores dun ano. Ten carácter estacional, polo que o 85% destas hospitalizacións aconteceron entre setembro e febreiro. A maioría dos casos son leves e cursan como un catarro ou arrefriado que se resolve en poucos días, pero a bronquiolite pode ser unha enfermidade grave en prematuros, en lactantes menores de 3 meses e en nenos con factores de risco. En canto á prevención de infección ou a enfermidade por VRS, no último ano estáse a traballar nunha estrategia mixta que inclúe o uso de anticorpos monoclonais en menores de 6 meses, prematuros e individuos de risco menores de 24 meses, e vacinas noutras poboacións como embarazadas e poboación adulta maior de 60 anos. Nirsevimab é un anticorpo monoclonal humano con bo perfil de seguridade e eficacia, ao reducir nun 76,4% as infeccións de vías respiratorias inferiores por VRS, cunha semivida prolongada que asegura a protección durante polo menos 5 meses e que está indicado en todos os lactantes na súa primeira estación de VRS. A administración está indicada en 3 grupos: nenos nados dende o 1 de abril de 2024, prematuros con idade xestacional menor de 35 semanas, menores de 12 meses no momento da administración e os menores de 24 meses con alto risco de enfermidade grave por VRS. Temos dúas presentacións con seringa precargada, coémbolo morado e dose de 50 mg que será administrada aos lactantes cun peso inferior aos 5 kg, e coémbolo azul e dose de 100 mg para aqueles cun peso igual ou superior aos 5 kg. A conservación será en neveira entre 2 e 8 grados, evitando a súa conxelación, e podería permanecer a temperatura ambiente entre 20 e 25 grados no máis de 8 horas. A vía indicada para a administración é a intramuscular, preferentemente na cara anterolateral da coxa. Non hai inconveniente na coadministración con outras vacinas infantís, utilizando lugares anatómicos diferentes. Unha vez administrada, é moi importante asegurarnos de rexistrarla no IANUS. A campaña de inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial dará comezo o 23 de setembro de 2024 e prolongarase ata o 31 de marzo de 2025, datas nas que se agarda a circulación do virus. Os nenos e nenas que nazan a partir do 23 de setembro serán inmunizados tras o nacemento no hospital nas primeiras 24 ou 48 horas. Tamén serán convocados a partir desta data nos 14 hospitais públicos aqueles nenos e nenas prematuros menores dun ano e aqueles con condicións de risco menores de 24 meses. Os nenos e nenas nados desde o 1 de abril de 2024 pola súa curta idade presentan un maior risco de hospitalización por VRS. Por iso, serán citados de xeito proactivo nos hospitais de referencia para recibir o anticorpo a partir do 30 de setembro. Protexes, son a nosa saúde presente e futura. Respira seguro, inmuniza o teu fillo ou filla fronte ao VRS.